Que é o que realmente nos define? Ás veces, pensamos que a nosa identidade depende, pois, da roupa que levamos ou das fotos que subimos ás redes. Pero, en realidade, hai algo máis profundo. Algo que sempre viaxa connosco a todas partes e que non ocupa espazo, pero que nos conecta co que realmente somos, a nosa lingua. O galego non é algo que quedou pechado só nos libros de texto. O galego tamén é a palabra exacta para decir o que sentes, a canción que tes en bucle nos auriculares ou ese meme que a veces reenvías polo grupo de WhatsApp e que só nós entendemos ao 100%. Falar galego é un superpoder. Serve tanto como para facer un comentario crítico brillante na clase e para abrirnos as portas do mundo. Fala de onde vimos e tamén di cara onde podemos ir sen perder a nosa esencia. A nosa lingua só está viva se ti a elixes. No corredor, nas redes ou no teu día a día. Se non a usamos nós, quen o vai facer? Este maio e todos os meses do ano non te cortes. O galego é a túa pegada, a túa identidade. Deixa a túa marca e pásate ao galego.